Esta mañá tivo lugar unha reunión de seguimento do proxecto da Edar de Paxariñas, unha actuación declarada de interese xeral do Estado e que inclúe, ademais da ampliación da depuradora, a construción de novos colectores e estacións de bombeo en Raxo e Areas e a execución do emisario submarino de Montalvo, uns traballos que no seu conxunto superan xa o 10% de execución, mantendo a previsión de ter todo rematado en agosto de 2025. Toda obra tiene pequeñas incidencias, unas van más por delante y otras van un poquito más retrasadas, pero bueno, nada preocupante. Todo está en plazo. Realmente lo que marca el plazo de la obra es la depuradora. A actuación suporá un antes e un despois no tratamento das augas que se verten á ría de Pontevedra, permitindo tratar os residuos dunha poboación de ata 100.000 persoas de Sanxenxo e Poio. Conta cun orzamento de 26 millóns de euros. Unha actuación que deixa evidencia e deixa claramente determinado que o Goberno de España está preocupado polo medio ambiente e por cumplir cos retos, é dicir, que un país que está no siglo XXI temos, é dicir, que afrontar como tal. Ademais, Pedro Blanco puxo en valor a colaboración entre as administracións implicadas para levar adiante o proxecto, un entendemento que tamén resaltaron os alcaldes dos dous concellos os que beneficia a ampliación da Edar. No pasado fixémolo, no presente estámoslo facendo e no futuro, por suposto, que vamos a seguir facendo, que é vivir das nosas rías. Por lo tanto, en Sanxenxo, en Poio e a través do Goberno de España, a través da Cuesco, o Goberno de España, facer unha inversión para mellorar o saneamento das nosas rías é fundamental. Estamos orgullosos e contentos. Para Poio é unha actuación moi importante porque tiñamos ese problema de dúas parroquias, que era o caso de Samieira e Raxó, que vertían directamente ao mar, e no noso concello tanto o sector do mar, o turismo é fundamental, e con esta actuación pois o que vimos é a dar a resolver, a dar resposta pois para evitar ese vertido directo hacia o mar. A previsión é que antes deste verán a Comisión de Seguimento deste proxecto volva a reunirse do mesmo xeito que fixo esta mañá para seguir analizando a evolución da execución dos traballos e tamén da execución dos fondos comprometidos.